Non ven nai máis. Comentou xa que non podía. Vale. Boas tardes, damos inicio entonces á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente a este martes 31 de marzo de 2026, disculpando a asistencia do concelleiro do Partido Popular que excusou e xustificou a súa ausencia antes da celebración deste pleno. Pasamos á orden do día. Primeiro punto, aprobación das actas do 26 de setembro de 2025, do 7 de novembro de 2025 e do 18 de decembro de 2025. Algúnha cuestión por parte dos grupos? Grupo Popular? Procedemos entonces á votación. Votamos conxuntamente as actas ou vai haber algún voto diferente para algunha das actas? Non? Vale, pois entonces votamos a aprobación das actas que decía antes do 26 de setembro, do 7 de novembro e do 18 de decembro. Votos a favor? Ben, pois quedan aprobadas as tres actas. Punto número 2, modificación da relación de postos de traballo. Número 1, por aprobación inicial, se procede. Ten a palabra o concelleiro de Persoal, Alberto Conde. Boa tarde a todas e a todos. A modificación puntual da relación de postos de traballo do Concello de Allariz justifícase polo carácter dinámico e adaptable deste instrumento organizativo, que debe, lóxicamente, axustarse ás novas necesidades funcionais, organizativas e normativas da Administración municipal. Neste sentido, a proposta responde, por unha banda, a necesidade de adecuar determinadas condicións laborais de postos existentes, especialmente no relativo á xornada, e, por outra, o reforzo de distintos servizos municipais mediante a creación de novos postos imprescindibles para garantir unha prestación eficaz e axeitada. Todo isto enmárcase na potestade de autoorganización da entidade local orientada a optimizar os recursos humanos disponibles e mellorar a calidade dos mesmos. Todo isto, ademais, seguir todo o procedimento legal e de negociación colectiva establecidos mediante a negociación e aprobación no marco da Mesa Xeral coas organizacións sindicais. É por iso que se trae este pleno para aprobarse se procede esta modificación da RPT do Concello de Allariz. Por parte do Grupo Popular? Bueno, nos vamos a votar en contra. Entendemos que, bueno, que hai que fazer pequenas modificacións para axudar a certas partes deste Concello, pero tamén entendemos que a figura do interventor sería unha figura tamén moi importante para axudar a secretaria a que leve un poquinho mellor os temas e que non... Bueno, máis que nada axudala. Entonces, bueno, como a figura do interventor non ven contemplada, así ven outras figuras de sobre presente, en principio vamos a votar en contra. Por parte do Grupo Socialista? Nos imos a votar a favor. Ben, antes de sometelo á votación, só unha aclaración no que ten que ver coa figura do interventor. Eu creo que é sabido por todos os membros da corporación o déficit de interventores que hai agora mesmo. Incluso, nas xornadas que se celebraron no Tribunal de Contas se deu un debate sobre este asunto. Hai concellos aquí, veciños nosos, como poden ser Pereiro de Aguiar, que tamén está en unha situación similar á que temos nós, e ter, agora mesmo un interventor o que nos abocaría sería a parálisis máis absoluta do Concello, non? Unha parálisis que lonxe de axudar, o que sería a parálisis máis absoluta, porque aquí hai concellos que están compartindo interventores os que vai un día a semana, un día ao mes incluso, e, por tanto, con unhas situacións que, a nada que se fale cos outros concellos, se pode ver a situación na que están. Lóxicamente, hasta que non exista un corpo de interventores suficiente como para ter garantías, creemos, ademais, que iso podría ser un suicidio para o que pode ser o funcionamento, que xa os concellos estamos sometidos a unha burocracia e unha tramitación brutal, peor que nunca, e esa situación nos poría en unhas condicións aínda máis lamentables. Incluso en esas xornadas que se celebraron en Santiago no Tribunal de Contas, o propio presidente do Colexio de
interventores de secretarios, que non é nada sospeitoso, porque é irmão do presidente da Xunta de Galicia, reconocía, efectivamente, pois a situación na que se está e o déficit que existe, que, por lo tanto, bueno, pois que era unha situación pois dificilmente sostible, como digo, bueno, pois tampouco debe ser nada sospeitoso el de nada, bueno, pois que conleve que non se dote aos concellos desta figura de interventor. Por eso nos preferimos, en este caso, ser sensatos e ir a aquelas postos de traballo que ou hai que funcionalizalos ou hai que complementar por o déficit que existe, pero non contemplando, bueno, pois esta figura do interventor, non? Sometémolo entonces a votación con esa explicación de por que non aparece e esa modificación número 1 da RPT. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista e co voto en contra do Partido Popular. Punto número 3, acordo de regulación sobre o uso de vehículo propio polos traballadores do Concello para o desempeño do seu traballo. Aprobación, si procede, ten a palabra para a súa defensa Alberto Conde, concelleiro de Persoal. Boa tarde novamente. A presente proposta de regulación xorde da necesidade de dotar o Concello de Allariz dunha norma clara e exhaustiva en relación co uso de vehículo propio por parte do persoal ao servizo da entidade local no exercicio das súas funcións. A aprobación desta regulación permite establecer criterios claros para a autorización do uso do vehículo propio, garantindo que este se produzca únicamente cando sexa imprescindible para o correcto desenvolvemento das funcións asignadas e baixo a supervisión da persoa responsable correspondente. Así mesmo, a regulación contempla unha compensación económica polos gastos derivados do uso do vehículo propio, evitando que o persoal deba asumir custos que derivan directamente da prestación do servizo público. A previsión dunha aplicación retroactiva responde á vontade de corrixir situacións previas nas que xa se producían estas circunstancias en unha regulación expresa. Finalmente, esta regulación contribúe a mellorar a organización interna, a eficiencia da prestación do servicio público e a transparencia na xestión dos recursos humanos, aliñándose cos principios da boa administración e eficacia que deben rexer a actuación da entidade local. Por todo exposto, considérase justificada e necesaria esta aprobación polo Pleno do Concello de Allariz, que xa foi consensuada e aprobada no marco da Mesa Xeral de Negociación coas organizacións sindicais que representan os e as traballadoras. Por parte dos grupos, Grupo Popular. Bueno, nós consideramos que debe ser o Concello que facilite a estes traballadores un vehículo para realizar a súa actividade, vale? E que pode haber unha duplicidade no complemento de transportes, e entonces, bueno, vamos a votar en contra. Por parte do Grupo Socialista. Sí, compartimos a necesidade de regular e compensar o uso de vehículo propio polas traballadoras e traballadores do Concello. Pero en canto á compensación fixa que aparece aí na táboa, sí sería interesante o mellor que nas nóminas aparecese como indemnización para que non tivera impacto fiscal. Sería a única salvedade. Ben, bueno, pois eso miramos xa, porque, bueno, hai os informes aí, tanto de Galivalia, da empresa, que fixo a RPT, como parte dos servicios xurídicos do Concello, para ver, bueno, pois, cual será a mellor fórmula para polo nas nóminas. En todo caso, aquí estamos falando de que fundamentalmente este é un servicio, son un uso de vehículos que se dá fundamentalmente no Servicio de Axuda no Fogar, no SAF, que son, bueno, pois, o grupo de auxiliares da axuda no fogar que utilizan o seu vehículo para os desplazamentos. Hai en outros casos que sí que se utiliza vehículo propio do Concello. No caso do SAF non conocemos ningún Concello, absolutamente ningún, que dispoña dunha flota de vehículos para as auxiliares do SAF para a prestación dese servicio. Entre outras cousas, porque estamos falando dun servicio que non é competencia municipal, que é unha competencia impropia do Concello e que estamos os concellos facendo un esforzo terrorífico, terrible, e aí, bueno, pois, por parte da FEGAN, pois hai unha reivindicación permanente de que un servicio como este, que é competencia da Xunta de Galicia, pois pase, se xa non a exercelo directamente, que sería o que nos levamos pedindo durante tempo, si polo menos a asumir o 100% da financiación, como por outro lado está obrigado por lei a facelo. Está claro, tanto na lei de dependencia como na lei de sostibilidade
a conocida como Lei Montoro, e, por tanto, nos parece que si xa é gravoso para o Concello que este asumindo con fondos propios unha competencia que é impropia, si a maiores o que facemos é dispor dunha flota de vehículos para cubrir unha competencia que é da Xunta, é como se nós contratamos unha flota de vehículos para cubrir o centro de saúde ou a cuota que nos toque de médicos no hospital. Quero dicir que non ten non só ningún sentido, sino que isto obedece tamén esta situación de deterioro que está sufrindo a financiación do SAF, obedece a unha estrategia da Xunta de Galicia pensada en que se vaya minorando o servicio de atención ás persoas maiores, tal e como está concebido e tal e como naceu, e que pase a ocuparse como sempre se fixo. As mulleres que se ocupen dos cuidados a partir de distribuir unhas pagas de 400 euros nas familias e que, por tanto, que volvan a ser outra vez as mulleres as que se ocupen desos cuidados familiares. Creo que todo isto obedece a unha estrategia, non é casual que sexa así, e tamén a facer unha derivación tamén de servicios que deben ser públicos a entidades privadas. Por tanto, nós temos claro como grupo de goberno que non queremos ser cómplices de unha situación de perpetuar e, ademais, incrementar unha situación como xa está dando agora, que creo que aí hai unanimidade en todos os concellos que non pode continuar por esta vía, e moito menos, en este caso xa incrementando non só co personal, sino co que sería unha flota de vehículos. Mentras esta situación non cambia, nos parece que o máis razonable é facer unha compensación por o uso do vehículo propio. No caso do Concello de Allariz, a diferencia do que pode suceder en outros, en este caso non só sería a compensación, lóxicamente, por o uso do vehículo propio, senón nos asumimos o quilometraxe e antes da RPT tamén estábamos con un complemento de transportes para asegurar que os gastos que se producen polo exercicio da profesión non se detraen da nómina que debe ingresar cada persoa que traballa nos servicios, sino que, lóxicamente, son costes que asume o propio Concello. Aí, por parte dos sindicatos, hai acordo tamén con respecto a esta proposta de compensación por uso do vehículo, e por iso nos parece a nos que é a fórmula máis axeitada para leválo a cabo. Con estas aclaracións, entonces, sometemos a votación votos a favor do acordo de regulación sobre o uso do vehículo propio polos traballadores do Concello, votos en contra, apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista, e co voto en contra do Partido Popular. Punto número 4. Convenio de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, lixeiros e papel cartón. Ten a palabra para defender a posición do Grupo Municipal do Grupo de Goberno, Bernardo Varela. Bueno, pois seguramente, boa tarde, en primeiro lugar, seguramente, como comentaba o outro día na comisión, non é o mellor acordo posible, pero é un acordo que nos ven imposto, é dicir, a nivel de todo o Estado español, a legislación marca que os SRAPs, os sistemas de responsabilidade ampliada por parte das empresas produtoras de calquer tipo de residuo que debe ser retornado, pois teñen a responsabilidade de facerse cargo dese residuo e de pagar os gastos que conleva. Neste caso, a organización que existe é Ecoembes, que ten prácticamente o monopolio, é un monopolio que funciona de tal xeito que todos os envases de plásticos, latas, BICs e o papel cartón o xestiona ela con aquelas empresas que se adhiren ao seu modelo. Finalmente, iso o que conleva é, evidentemente, uns gastos inmensos para as administracións públicas, sinadamente para os concellos, que somos os que temos a responsabilidade sobre os residuos sólidos urbanos, de recollida, e que facemos con ese material. Bueno, pois neste caso, o que fai a empresa é desligar a súa xestión e entregárnosla aos concellos para que fagamos esa recuperación e pagarnos por ela. Cal é a problemática? Bueno, este non é o modelo ideal, o modelo ideal xa plantexado en moitos países europeos na medida do posible é a recuperación, algo que está a funcionar, pero que aquí evidentemente escapan porque ten uns custes moi elevados, especialmente en canto ao almacenamento e xestión da logística dese material. E, por outro lado, o outro problema que temos como Concello é que quen negocia realmente este convenio é a Xunta de Galicia, que se erixe en delegada de todos os concellos galegos, e o propio SRAP. Claro,
Eso fai que a Xunta negocie con uns intereses que ás veces son coincidentes cos da administración local e outras veces non, eso está claro, pero que unha vez eso está negociado nos pasan, porque ademais eu tuve a oportunidade de facer, de participar nas alegacións que presentou a FEGAM, pero a resposta que se deu por parte da Xunta de Galicia é que xa estaba negociado e que se nos valía ben e que se nos valía tamén nos valía. Entón, a vez dito isto, a verdade é que o que nos queda é asinar o convenio, non temos outra opción. Eu agora mesmo fun nomeado por parte da FEGAM como un dos dous membros das entidades locais que van a facer seguimento do cumprimento deste convenio. Intentaremos que se cumpla polo menos o que está escrito, pero tamén, como dicía en algunha xornada que xa tivemos os compañeiros, o único que podemos é pedir que se cumpla o que xa está pactado. O problema é que nós non tuvemos oportunidade de negociar nada para mellorar ese convenio durante o proceso de elaboración. Insisto, e despois, por outra banda, eu creo que tanto nos debe do Ministerio do Goberno Central como da propia Xunta de Galicia nos teñen obrigados os concellos a facer adaptacións, a que temos que chegar a unhas cuotas de reciclaxe moi importantes, que estamos totalmente de acordo, pero os que están sin facer os deberes son precisamente as administracións superiores, que eran as que tiñan que incrementar o número de RAPs, por exemplo, cabichas, por exemplo, colchós, por exemplo, móviles. Eso xa tiña que estar pola lei de 2022 en vigor e non está todavía montado, e despois con outros RAPs que están a funcionar, pois o que se permite este sistema prácticamente do monopolio, onde a capacidade por parte dos concellos é xestionar, cobrar o que nos den e pagar. Neste caso, o que podemos decir é que, polo menos, vamos a cobrar con carácter retroactivo para o ano pasado un 10% máis, e tendo en conta que o Concello de Allariz é, de todo o país, o que máis cantidade de envases recupera por habitante, estamos en 31 kilos por habitante e ano, que é prácticamente o doble do que existe na media en Galiza, vamos a cobrar máis cos demais, pero eso non quere dicir que este ben feito, quere dicir que polo menos aquí facémolo algo mellor que noutros sitios. Nada máis, moitas grazas. Por parte dos grupos municipais? Nada, simplemente nos entendemos que cando a Xunta está a negociar todas estas con estas empresas o que está intentando é salvaguardar os intereses dos concellos en xeral. Vale, entón nós vamos a votar a favor. Grupo Socialista? Votamos a favor tamén. Está ben intentar ser confiados e que a Xunta efectivamente está velando polos intereses dos concellos. Nós, por desgracia, temos a experiencia, nós e moitos concellos máis, de que normalmente cando negocia en contra dos nosos intereses e a favor dos intereses, en este caso, de Sogama, claramente. Aí hai unha variable importante en isto, que é Sogama, na que participa a Xunta e Fenosa, e é verdad que entre Fenosa e os concellos, a Xunta escolleu a Fenosa. Esa é a realidade. Non aceptou as consideracións que se fixeron desde a totalidade dos concellos, desde todos os grupos representados na FEGAM, e como ven sendo unha tónica habitual na Xunta nos últimos anos, que non acepta absolutamente nada que veña da FEGAM e dos concellos. E despois, firmamos acordos como estes que claramente, se len, o que se ve que si que hai algúns beneficiados, neste caso chámense Sogama, pero non concellos. Sometemos a votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 6, punto número 5, convenio de colaboración en materia de prevención e defensa contra incendios forestais, xestión de biomasa nas faixas secundarias. Ten a palabra Bernardo Varela. Sí, boa tarde de novo. Este é un convenio tamén que nos ven dado pola Xunta de Galiza. En este caso, cabe aclarar que o que a Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAM, votou maioritariamente en contra da proposta de convenio que se nos trasladaba. E por qué? Pois basicamente porque despois da vaga de lumes do ano pasado, de agosto do ano pasado, por certo que hoxe fun a Toimbre, xa había outra vez 3 lumes importantes dende aquí cara ata a fronteira con Zamora, co cual, pois eso quere dicir que igual o ano non nos pinta nada ben. Pois o problema que hai é que o presidente Rueda
manifestara que iba a ser de total execución por parte da Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia iba a tomar a total responsabilidade sobre as franxas secundarias, aquelas franxas de 50 metros que están ao redor das zonas urbanas. Pero despois, cando chegou a hora de aplicar isto que trasladara, non foi así. O que se nos traslada é un novo convenio similar ao dos anos anteriores, o único que sí é certo, e iso hai que dicilo, con máis diñeiro, con 12,5 millóns de euros máis, pero que sigue deixando a responsabilidade sobre as franxas secundarias nos concellos. E o que sí que habilita, son unha serie de pistas ou estradas que pode facer a propia por encomenda de xestión se haga, que pagaría a Xunta de Galicia, que en concreto son 12 km por concello. Despois tamén habilita un novo sistema que vamos a experimentar, nós de feito solicitámoslo, que é declarar zonas de urxencia, de urxente actuación, que permitiría unha actuación máis áxil á hora de facer eses desbroces subsidiarios a través de SEAGA, e despois no resto volve a cargar sobre os concellos un proceso administrativo que é absolutamente inasuble pola maior parte dos concellos do país, a nivel de inspección e comunicación aos propietarios e posterior sanción. Entón, ese é o maior problema que temos, e despois que vamos ver como se desenvolve o convenio, porque é verdade que agora se mete máis diñeiro para estas actuacións, pero o certo é que vemos con preocupación que no ano 2025 boa parte das hectáreas que arderon tanto na comarca de Valdeovas como no caso de Oimbra, que eran en parroquias de alto risco de incendios, onde pode actuar directamente SEAGA mediante o pago ou a actuación subsidiaria de cara ao propietario das parcelas. A verdade é que, como decía, boa parte das parcelas que arderon eran parcelas que a xente pagara por limpar, que isto sabemos que ten que ser en principio, polo menos teóricamente, antes do 31 de maio, e que se haga era agosto e aínda non desbrozar. Deus a paradoxa de que, entonces, fincas que xa pagara a xente por limpar estaban sin desbrozar en agosto por parte da propia administración. E claro, isto entendemos que se agora se supón que se van facer máis hectáreas, pero o ano pasado non se deron feitos as que había previstas, a verdade é que a ver como será cometido este ano, porque, non sei de onde van sacar. Eu comentaba outro día, e o temos comentado na Diputación en múltiples ocasións, que aquí hai un problema estructural de fondo, que é o problema do abandono do medio rural, comentábamos outro día, o problema dos camiños, o problema das parcelas, e que hasta que non se implementen medidas para recuperar o territorio, manter superficie limpa, pero incluso xa non de forma mecanizada. Comentaba outro día o compañero do Partido Popular que non limpábamos moito e dicía que pode ser certo, pero éramos os que máis limpábamos. E iso é demostrable porque lle comentaba que se quería podía preguntarlle ao Distrito Forestal quen é o concello que máis hectáreas certifica de desbroce do distrito e creo que somos nós. E claro, pero o problema é que é certo que son 150 hectáreas as que se certificaron o ano pasado, 132 as que nos pagaron, e non chega a nada. Non chega a nada porque a superficie é inmensa, a superficie que se ven abandonando desde fai anos. Entón, aí cambiamos o chip e empezamos a desbrozar superficies por métodos máis sustentables, como sería a ganadería o labradío, ou senón o outro que nos atopamos é que estamos desbrozando sempre superficie sin chegar a un punto e chegaremos a un punto de non retorno porque será absolutamente inabarcable o traballo. E dase a paradoxa despois de que en moitos casos hai xente que quere implementar proxectos no medio rural e que non é capaz de atopar superficies para traballar, que é algo que non ten nin pés nin cabeza. Entón, aí é algo que eu entendo que ou se legisla e se implementa que, sin tocar a propiedade, pero sí que ten que haber unha disponibilidade desas parcelas que non están traballadas, ou senón, acontece incluso na zona de concentración parcelaria, que se fixe unha concentración parcelaria que en principio ten que estar limpa e despois resulta que temos unhas xestas máis grandes que antes. E eu coñezo proxectos que intentaron implementarse nesa zona e que non foron capaces de atopar superficie. Entón, a verdade é que algo falla, e o modelo non é ese. E despois hai outro problema gravísimo que é o tema da propiedade.
E aí, bueno, nunha reunión que tuvemos fai pouco co delegado da Xunta na provincia de Ourense e co subdirector xeral de Montes, eu trasladadalles que o problema é que non podemos seguir engañándonos nós mesmos mandándolle cartas a xente que sabemos que está morta ou que está en Cuba, porque ao final estamos volvendo a mandar a mesma carta a unha xente que xa sabemos que non a vai comer porque non existe. Entón, claro, tenemos que actuar sobre eso directamente, non sobre o cerne do asunto. E non se está actuando, e outro día o delegado da Xunta decía que, claro, que tocábamos a propiedade, xa, pero é que isto vai a peor, o gallá fora a mellor, pero en realidad o que estamos falando é que ano tras ano hai un abandono do territorio máis grande e cada vez hai máis xente que non sabe onde ten as parcelas ou simplemente que era de 40, ningún se fai cargo e a finca queda aí abandonada. Entón, xa digo que isto non deixa de ser un parche, ao final vamos a asinalo porque a Xunta nos empurra a asinalo porque a medida que se pon en marcha, entón, se hai unha medida, pois hai que, ainda que non estemos moi de acordo con ela, temos que collela, e despois, por outro lado, e tamén hai que dicilo, porque de alguna forma nos chantaxean. E así de claro, que no momento en que a FEGAM dixo que non a este convenio, a Xunta de Galicia, a través da lei de acompañamento, puxo unha disposición na cual ou te adires a este convenio ou che reteñen o 30% do Fondo de Cooperación Local. Xa o Fondo de Cooperación Local leva dende o ano 2008 conxelado, é dicir, que xa é unha maravilla ese Fondo de Compensación Local, é un porcentaxe ínfimo dos orzamentos da Xunta, pero é que ainda por riba, se non te aderías, o que nos din é que eso legalmente habría que ver como é, vale? Porque é complicado eso legalmente, pois que nos retendrían o 30%, co cual o que vamos facer hoxe é decir que sí, aínda que non estemos moi de acordo, pero é o que hai. Moitas grazas. Grupos municipais. Bueno, boa tarde a todos outra vez. Vamos a ver, desto podemos estar falando un pleno inteiro de como está o rural deste concello, que é unha verdadeira pena. É dicir, podemos ver o que fan outras administracións ou outros concellos, pero nós non somos exemplo absolutamente de nada. Vale? Só fai falta dar unha volta. É dicir, hai moitos veciños que queren limpar as súas leiras e non son capaces de acceder ás súas fincas porque nos camiños públicos que pertencen ao concello hai xestes e carballos que dun diámetro xa increíble. Vale? Entendo que hai moito que facer, entendo que somos un territorio amplio, que hai moito que limpar, pero se fai algo en serio todos os anos, cada ano quedará un puñemos que facer. É dicir, xa dicía aquí ao compañeiro Bernardo, no 94, todas as pistas de concepción parcelaria de San Vítor Urros, non se lle tocou a ninguna sola pista. Hai pistas que teñen que ter 6 metros de ancho e teñen 2 metros de ancho. É dicir, as xestas ya é todo prácticamente o mesmo que vamos ao concello limítrofe que é a Merca, que eu vivo, como vou pasear vexo que as pistas de concentración parcial da Merca están completamente limpas e con unha anchura que dá gusto velas, e as nosas pues están eso, por dicir algo, pero podemos ir a calquera núcleo de población do rural de Allariz e podemos observar que isto é así en todos, vale? Entón non vamos a votar a favor e nada máis. Grupo Socialista. Sí, grazas. Bueno, o abandono rural é xeral, non é só en Allariz, en todas partes, e sobre todo en España, en moitos lugares. Pero sí se podía facer ao mellor un esforciño, limpar, non se pode abarcar todos os camiños, porque é moi grande o concello, pero si ir por zonas, o mellor un ano toca ya unha, un ano toca ya outra, porque si hai camiños que teñen eso que decía o compañeiro, un diámetro de árbores considerable e non poden pasar a limpar as fincas os veciños. Pero, bueno, en canto ao punto que estamos tratando, non queda máis remedio que, polo menos, acollernos o que nos din, e si que hai moita deficiencia en modos, xa non de prevención, senón do que ven despois, porque non se profesionaliza as forzas de traballo para apagar os incendios. Un ano máis vemos que van a informatizar, van a facer un servizo, sí, de moito ordenador, pero de pouca profesionalización da forza de traballo. Entón, imos votar a favor, porque é o que hai, é o que temos que facer esta vez. Bueno, este ano, aparte de ordenadores, pois, non sei, ao mellor temos complexo de América, como tería Goyo Jiménez, e entonces vamos a comprar un Air Force One, pero en galego.
para que poder vixilar o tema, non? E aí non temos ningún problema en meter 4 millóns de euros, porque como iso é tan efectivo para a loita contra os incendios, aquí, en cuanto aparece unha columna de fumo ben pequeniña, antes de que o sepa os servicios de emerxencias e que chame ninguén ao 112 e tal, xa o sabemos aquí. Pero parece ser que é necesario un avión de 4 millóns de euros para andar sobrevolando, supoño que andará o conselleiro despois sobrevolando por aí para extinguir, e ao mellor saca unha mangueira incluso desde o propio avión e con eso ao mellor xa se arregla todo, non? Eu creo que, vamos a ver, o problema que temos en este asunto é que aquí partimos dunha situación na que Galicia non se entende se non fora, ou a situación poblacional en Galicia non se entende se non fora porque décadas atrás, e séculos tamén atrás, a poboación autoxestionábase e ao mesmo tempo de autoxestionar os servicios nas airas, nas fontes, nos lavadoiros, os traballos que había e demais, non? O que facía tamén era, bueno, pois, organizar para esa autoxestión comunitariamente o que se facía, non? Ao mesmo tempo, as fincas estaban traballadas e, por tanto, os accesos a esas fincas pois tamén estaban limpas, porque as fincas estaban traballando. Cando se produce un abandono das parcelas, e vai sendo un abandono que vai sendo progresivo e acercándose cada máis ao núcleo, porque inicialmente ainda se mantiña un perímetro ao redor das aldeas, ao redor dos núcleos, agora xa en algunhas non existe prácticamente nin ese perímetro. Cando se vai abandonando, lóxicamente tamén quedan abandonados os camiños de acceso a esas parcelas que se abandonaron, porque na medida en que a xente non as traballa, non as cuida e non as vai nin a visitar, pois dificilmente se poden manter os camiños. Nos hai tempo que iniciamos un traballo e vimos que era imposible ese traballo de ir facendo esa limpieza de camiños que non son os habituales que se limpan, de camiños este ano uns e o ano que ven outros. Por sorte, é verdad que a climatoloxía en Galicia, o que fai, non por sorte porque esta é unha das consecuencias, pero por sorte para o país, temos unha climatoloxía que aínda fai, pois, digamos, unha vegetación exuberante e que o que hoxe limpas non aguanta ningún ano, xa non 2 ou 3, para dar rotado todos os camiños, é que non aguanta nin un ano. O ano seguinte tes que ir igual. Co cual, ao final, todos os concellos acabamos centrándonos en aqueles que teñen un uso, todo o que son viales, todo o que son camiños principais e non camiños secundarios que, entre outras cosas, quedaron na situación na que están porque as fincas o abandonaron e, por tanto, non volveron os propietarios a elas. Agora é certo que algunhas veces hai peticións de xente, que dicir que no verán, sobre todo, que dice vamos a ver a finca ou vamos a ver tal, e entonces que limpien o camiño. Claro, pois eso é difícil, que unha administración agora cambie o modelo que existiu no seu momento, no que esas tarefas se facían comunalmente e sin financiación, e que todos asumamos que hai ese cambio de modelo e sin financiación para asumalo, que os concellos sexamos capaces de chegar a todo eso. Con todo, efectivamente, pues no ranking, entre comillas, do distrito, sí que é verdad que nós somos dos que máis estamos limpiando nas franxas secundarias, e hai unha cuestión aí, que tamén debería ser obxecto de reflexión por todo o mundo. Esas franxas que se están limpando e que tantos fondos públicos detraen son propiedade privada. E ora aquí damos por feito, que dicir que as administracións tamén socializamos os gastos de todos, os beneficios non, pero os gastos socializamos os gastos en todo, non? E entonces, aí ou hai unha reflexión conxunta e de todos e todas sobre isto e que se pode adoptar, ou senón, con solucións máis ou menos simplistas ou con eslóganes ou con non se limpia suficiente e na Concello da Merca limpan máis, desde logo non se vai a chegar a ningún acordo para solventar algo, bueno, pois que todo o mundo sabe nas súas fincas e nas súas parcelas, que o que limpias agora, pois que tens que volver a limpiar ao cabo de nada, non? E isto, ou o que pomos en valor o territorio, o que pomos son esas superficies agrarias e forestales a producir, ou isto non ten solución, non a ten. E desde logo a solución, aí eu comparto tamén que a portavoz do PSOE, non pasa por ordenadores, nin pasa por avións, ni pasa por nada disto. O único que pase por gandeiría en réximen extensivo, por agricultura, por pôr en marcha proxectos que estén ligados así ao territorio, e senón, pois estaremos tirando millóns cada ano para que siga ardendo cada ano. Porque ahora, sexamos claros e sinceros aquí, o único que se está facendo na loita contra o lume non é unha loita contra o lume no monte. Se están facendo perímetros de defensa das aldeas. Non se está cuidando o monte ni protexendo o monte, está facendo perímetros para que non ardan as aldeas, e ni así se consigue.
E así se consigue. Eu non sei en que xeración, Bernardo, que é experto de lumes, vamos, non sei se vamos xa na sexta xeración de lumes ou na que sea, pero o que se está facendo agora non é unha protección do medio, sino unha protección dos perímetros das aldeas. E así, pois é difícil, porque isto o que nos leva é cada ano a ter máis biomasa e a que sexa incontrolable, non? Por iso nós non estamos satisfeitos con este convenio, por exemplo, nos parece que é un incumprimento por parte do presidente da Xunta, que dixo unha cousa e ora fai todo o contrario, e que ademais, bueno, pois que lles parece un modelo tan bo que o convenio é a 4 anos, nunca foi a 4 anos, sempre eran un ano, e ora os convenios son a 4 anos, non? Entonces, bueno, esa é a postura que, por outro lado, non é que a defendamos nós, sino que, quer dizer, que nos textos que ten a FEGAN aparece claramente tamén cual é a posición por unanimidade de todos os concellos. Non é unha cuestión que se nos ocurrirá a nós, ni moito menos, porque creo que no diagnóstico é compartido por moitos, outra cosa que despois as solucións non estemos dispostos a asumilas. Sometemos entonces a votación o punto número 5, convenio de colaboración en materia de prevención e defensa contra incendios forestais. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos grupos da corporación. Punto número 6, moción do grupo do Partido Popular sobre a modificación da localización da antena de telecomunicacións prevista preto de Santa Maña ou Gasantas. Ten a palabra para a defensa da moción o Partido Popular. Bueno, empezo xa directamente por exposición de motivos. Recentemente o Grupo Municipal do Partido Popular de Llariz tivo coñecemento refírese a decembro de 2025, que é cando se presentou a moción, xa non é tan recente, pero bueno, refírese a decembro de 2025. Recentemente o Grupo Municipal do Partido Popular de Llariz tivo coñecemento da intención de American Tower España SLU de situar unha infraestructura de telecomunicacións en a paraxe Pía da Auga, en Santa Mariña de Augas Santas, en a parcela 1461 do polígono 25. A citada infraestructura de comunicacións consiste basicamente nunha antena de telecomunicacións de 40 metros de altura situada a 50 metros do núcleo catalogado de Santa Mariña de Augas Santas e a 200 metros da Basílica de Santa Mariña. A tramitación da licenza ou autorización urbanística consta un expediente 478/2024, sendo a data de iniciación do procedimento a correspondente á solicitude do 30 de setembro de 2024, a pesar de que un resumo executivo figure como iniciación do procedimento a data de 22 de outubro de 2024. Tamén consta un expediente unha solicitude de licenza de obra por Telefónica de España SAU, que non figura para que obra se solicita a licenza. O citado expediente non figura ningún tipo de comunicación aos veciños da parroquia de Augas Santas, Santa Mariña. Porén, o citado expediente non constan nin o proxecto técnico para a implantación dunha infraestructura de telecomunicacións de American Tower na paraxe Pía da Auga en Santa Mariña de Augas Santas, nin o proxecto técnico para o que solicita a licenza de obras Telefónica de España SAU. Eso en decembro de 2025. Non constaba eso. O artigo 49 da Lei 11/2022 de 28 de junio General de Telecomunicaciones establece literalmente: la Administración General del Estado y las demás administraciones públicas deberán colaborar a través de los mecanismos previstos en la presente ley y en el resto del ordenamiento jurídico a fin de hacer efectivo el derecho de los operadores de comunicaciones electrónicas de ocupar la propiedad pública y privada para realizar el despliegue de redes públicas de comunicaciones electrónicas. O punto 4 do citado artigo 49, o terceiro parágrafo, indica que as administracións públicas contribuirán a garantir e facer real unha oferta suficiente de lugares e espacios físicos nos que os operadores decidan situar as súas infraestructuras. Do espírito e do contido do artigo 49, dedúcese que debe de haber unha colaboración entre as administracións para a instalación ou explotación das comunicacións electrónicas. Neste caso,
o Concello de Allariz debe contribuir á localización máis idónea da antena de telecomunicacións promovida por American Tower España. Non semella a máis axeitada a parcela escollida para esta infraestructura, unha parcela privada a 50 metros do perímetro do núcleo de Santa Mariña de Aguas Santas e a 200 metros da Basílica de Santa Mariña. No solo rústico da parroquia de Aguas Santas hai unha oferta máis que suficiente de lugares e espacios físicos os que o operador poda situar a súa infraestructura, sen prexudicar os núcleos rurais, nin afectar as construcións tradicionais, nin os bens patrimoniais catalogados. Esa posible solución tamén debe ter en conta que o posible beneficio económico do aluguer do espacio elixido redunde en beneficio de toda a colectividade, polo que parece axeitado tratar de escoller un monte veciñal en mancomún, xa que desta maneira beneficiaríanse todos os veciños.
edificacións do núcleo de Santa Mariña ten dúas plantas, planta baixa e planta primeira, e unha altura media de 5 metros. Porén, propónse situar a 50 metros do núcleo rural consolidado unha antena de telecomunicacións de 40 metros de altura, que é 8 veces a altura media das edificacións do núcleo e máis de 6 veces a altura máxima permitida. Evidentemente, a antena de telecomunicacións proposta introduce un enorme cambio de escala que non permite unha relación axeitada co núcleo de Santa Mariña, afectando de forma drástica a imaxe do mesmo e provocando un considerable impacto visual. Non é difícil imaginar a alteración tremenda que suporía a localización da antena de telecomunicacións de 40 metros de altura preto dun núcleo rural singular de Caserío Baixo cunha altura media de 5 metros. O punto 9 do citado artigo 49 da Lei General de Telecomunicaciones establece, literalmente, para la instalación o explotación de las instalaciones e infraestructuras radioeléctricas y recursos asociados en dominio privado no podrán exigirse por parte de las administraciones públicas competentes la obtención de licencia o autorización previa de obras, instalaciones, de funcionamiento o de actividad de carácter medioambiental ni de otra clase similar o análogas, excepto en edificaciones del patrimonio histórico artístico con la categoría de bien de interés cultural, o tratándose de instalaciones de nueva construcción que tengan impacto en espacios naturales protegidos. Os valores patrimoniais, arqueolóxicos e arquitectónicos do núcleo de Santa Mariña de Aguas Santas e do entorno son extraordinarios. Segundo o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Allariz, o PESON, o núcleo real de Santa Mariña de Aguas Santas está catalogado como un núcleo de interese alto, é o único do municipio, coa denominación Aguas Santas, código ASAP 3. No propio núcleo de Santa Mariña están catalogados e están declarados bens de interés cultural, BIC, que é a máxima categoría que hai en patrimonio, con protección integral os seguintes bens: Basílica de Santa Mariña de Aguas Santas, cruceiros de Aguas Santas, conforme ao decreto 531/1963, e Orres de Santa Mariña, conforme ao decreto 449/1973. A antena de telecomunicacións prevista está situada tan só a 200 metros da Basílica e a menos de 200 metros dun cruceiro e de varios hórreos, introducindo unha extraña competencia visual con estes bens, especialmente coa Basílica, sendo, polo tanto, considerable o impacto visual que afecta a estes bens declarados BIC. Outros bens catalogados polo PESON de Allariz, situados no núcleo rural de Santa Mariña, son os seguintes: con protección integral, que é o máximo grado de protección, inda que non de categoría, porque son os BIC, pero con máximo grado de protección, o Pazo da Mitra ou Casa Reitoral, a Capela de Santo Tomé, a Fonte Lavadoiro de Augas Santas, e con protección estrutural o Forno Comunal de Augas Santas. Ademais, pola parroquia de Augas Santas transcurre o treito do Camiño de Santiago, Ruta da Prata, que provén da Igrexa Parroquial de Santiago de Allariz. Os peregrinos fan parada en Santa Mariña para continuar o camiño cara a Tabodela e Ourense. En nivel de protección integral. No entorno de Santa Mariña tamén está catalogado o declarado ben de interese cultural BIC o seguinte conxunto de bens: o conxunto monumental histórico-artístico declarado en 1963 da Basílica da Asunción, Forno da Santa e Castro de Armea, BIC 000.101. Ademais, nas proximidades de Santa Mariña tamén está catalogado con protección integral o seguinte ben: o Pazo dos Pugas. É difícil, realmente difícil, encontrar un núcleo rural cun tan elevado número de bens catalogados de máxima categoría. Bueno, en Allariz non hai ningún outro, e en todo Ourense é dificilísimo encontrar algún núcleo que teña tantos bens catalogados, e con este nivel de protección e catalogación.
A todos os bens catalogados afecta a implantación da nova antena de telecomunicacións, especialmente os bens catalogados como BIC ou con protección integral, o que fai totalmente necesario proceder ao cambio de localización da antena prevista co fin de reducir o máximo posible o impacto sobre todos estes bens. Ademais, segundo o Plan Básico Autonómico de Galicia, a parcela en a que se propón situar a antena de telecomunicacións tamén ten afección sectorial de patrimonio natural, xa que a parcela atópase dentro do perímetro da Reserva de Biosfera de Allariz, da que forman parte os municipios de Allariz, A Bola, Rei de Veiga e Vilar de Santos. Quere isto dicir que a parcela de localización da antena de telecomunicacións está en un espacio moi sensible dende o punto de vista do patrimonio natural ao formar parte da mencionada Reserva de Biosfera, que constitúe unha área de grande importancia bioxeográfica, pois é un territorio fronterizo entre dúas grandes rexións corolóxicas que existen a Península Ibérica, a Mediterránea e a Eurosiberiana, en que existe unha gran diversidade de paisaxes singulares. En relación coa documentación e coa tramitación do expediente, aprécianse as seguintes deficiencias. No recibo correspondente á solicitude de licencia ou autorización urbanística de American Tower España constan, entre outros, os documentos aportados nun determinado ficheiro, porén, o proxecto técnico facilitado polo Concello ao Grupo Municipal do Partido Popular de Allariz corresponde a unha instalación en Os Xugueiros. Iso é o que figura no expediente, ou figuraba en decembro de 2025. Si consta o orzamento do proxecto técnico para a implantación dunha infraestructura de telecomunicacións con nome Allariz Augas Santas, pero non vai acompañado da memoria nin dos planos correspondentes. O informe xurídico do 15 de novembro de 2024 está suscrito polo arquitecto técnico municipal, o informe xurídico. Ao final do mesmo consta unha nota de conformidade da que non hai constancia de quen a asina nin da data de conformidade. Hai un segundo informe xurídico en Word, do que non hai constancia da súa data nin de quen a asina. No informe proposta de Secretaría en Word, tampouco hai constancia da data nin de quen asina o informe proposto. Na resolución da Alcaldía, tamén en Word, non hai constancia da data nin da sinatura da mesma. Falta oficio de dirección de obras. No punto cuarto do informe dos Servizos Técnicos Municipais do 28 de xaneiro de 2025 indícase que a acometida eléctrica é responsabilidade da Compañía Eléctrica Suministradora, a cal terá que presentar o correspondente proxecto de soterramento de cableado a conexión á rede existente. Dito proxecto deberá ter informe favorable de patrimonio. Que o proxecto presentado e o seu anexo só contempla a instalación da antena de telecomunicacións e a derivación da rede eléctrica non a acometida. Non consta no expediente que se presentase o correspondente proxecto de soterramento en Santa Mariña nin o informe favorable da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural ao mesmo. A Xunta de Goberno Local, en sesión extraordinaria do 29 de maio de 2025, acordou conceder licenza á solicitude de implantación dunha infraestructura de telecomunicacións en Pía da Auga, Santa Mariña de Augas Santas. No citado acordo, indícase novamente que a Compañía Eléctrica Suministradora deberá presentar o correspondente proxecto de soterramento de cableado e conexión á rede existente. Porén, consta un expediente de Gestiona, recibo titulado Achega de documentos, de data 27 de xullo de 2025, no que figura como interesado Telefónica de España SAU, no que figuran os seguintes documentos. Poderes completos, notificación a Allariz Xunta Reserva de la Biosfera e instancia asinada. Tamén consta no expediente informe da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de 10 de decembro de 2024, no que figura como promotor Telefónica de España SAU, pero corresponde a unha obra ou servizo situado en Os Xugueiros. Tal como se sinalaba anteriormente, non consta no expediente que se presentase coa instancia de Telefónica o correspondente proxecto de soterramento de cableado e conexión á rede existente. Tampouco constan
o correspondente informe xurídico, nin informe dos servizos técnicos municipais, nin resolución da alcaldía ou da Xunta de Goberno local. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal do PPDG de Allariz formula a seguinte proposta de acordo. 1. Que polo Concello de Allariz se proceda á revisión de oficio do expediente 478/2024 para a implantación dunha infraestructura de telecomunicacións de American Tower España SLU na paraxe Pía da Auga en Santa Mariña de Augas Santas, declarando a súa nulidade ou anulabilidade e ordenando a paralización das obras en curso. 2. Que se reinicie o expediente solicitando ás empresas promotoras American Tower España SLU e Telefónica de España SAU, ambas representadas por Smart Telecom Consulting 2004 SL, que presenten a documentación completa correspondente aos respectivos proxectos de implantación dunha infraestructura de telecomunicacións e de soterramento de cableado e conexión á rede existente cos respectivos informes sectoriais. 3. Que polo Concello de Allariz se dea cumprimento ao establecido no punto 1 do artigo 49 da Lei 11/2022 de 28 de junio General de Telecomunicaciones, colaborando coas empresas promotoras para facilitar o despregamento das redes públicas de comunicacións electrónicas na parroquia de Augas Santas, Santa Mariña, en colaboración cos veciños da parroquia, para que a localización da antena de telecomunicacións prevista nun lugar máis idóneo, afastado dos núcleos rurais e dos bens catalogados, sobre todo dos declarados bens de interese cultural, BIC, entre os que figuran os cruceiros de Augas Santas, os hórreos de Santa Mariña e, especialmente, a Basílica de Santa Mariña de Augas Santas. 4. Que conforme ao punto 8 do citado artigo 49 se tomen as medidas oportunas para reducir ao máximo o impacto visual de instalación prevista en os núcleos rurais, nas construcións tradicionais, en os bens catalogados, sobre todo en os declarados bens de interese cultural, BIC, entre os que figuran, repito, os cruceiros en Augas Santas, os hórreos de Santa Mariña, especialmente a Basílica de Santa Mariña de Augas Santas. 5. Que polo Concello de Allariz se poñan todos os medios para que o lugar escollido para a instalación da antena de telecomunicacións redunde en beneficio económico de todos os veciños, dando preferencia aos montes veciñais en man común. Esa é a proposta que se fai. Bueno, a verdade é que é unha pena. É unha pena ter que estar escoitando toda a moción cando se lle deu perfecta oportunidade de poder rectificar e non vir aquí con algo que finalmente o que fai é, bueno, pois que a realidade non lle estropea a moción que xa tiña escrita, non? E entonces é unha pena porque incluso lle ofrecimos que estaríamos dispostos a votar e aceptar en un trámite de urgencia unha modificación desto para non estar falando de algo que non é real, que non existe, non? Están falando dun proxecto que non existe, que non é verdad, que ese proxecto foi retirado por parte da empresa e que, por lo tanto, a moción non há lugar. Non há lugar en prácticamente todos os seus términos, non? E nos que há lugar, en realidad, há lugar, pero yo está dicindo a un grupo de goberno que sabe perfectamente do valor que ten Santa Mariña de Augas Santas e por eso fixo o proxecto de rehabilitación que fixo en Santa Mariña de Augas Santas, porque somos conscientes, efectiva, do gran valor patrimonial que ten Santa Mariña de Augas Santas e, por tanto, na necesidade de rehabilitar aquel patrimonio e de preservalo, non? E por eso, cando se está aludindo a unha normativa de protección en Santa Mariña de Augas Santas, yo está dicindo ao grupo de goberno precisamente o que fixo posible, non? Que fixo a rehabilitación e que fixo posible esta normativa. Aquí do que estamos falando é, efectivamente, de unha antena, pero que non ten nada que ver con isto, e eu, aparte de decilo xa en decembro, que xa en decembro, cando se presentou esta moción, xa o comentei en este mesmo sitio onde estamos ao acabar aquel pleno, lograr unha comisión, xa non recordo, xa comentei a improcedencia dunha moción que tiña equívocos por todos os sitios e que non tiña moito que ver ca realidade e volvín unha vez que se insistiu en que a moción viñera a este pleno, volvín a porme en contacto co Grupo Popular para darlle a oportunidade de que rectificaran
a moción, ya non digo retirar, que nadie dice que se retire, pero que por lo menos rectificaran e pudiéramos estar aquí utilizando o tempo en algo que realmente fora constructivo, non unha moción que non ten moito que ver coa realidade. Vamos a ver, a realidade de todo isto é que eu lle fixen chegar tamén por WhatsApp onte para que volveran a revisar, a pesar de dicilo xa en decembro, que sí que existe un proxecto para a ubicación desta antena en Santa Mariña de Augas Santas. Non é certo que o proxecto que exixa son de Xugueiros. Esta empresa presentou un proxecto para Xugueiros que o retirou e, por tanto, non sei, e efectivamente aí, por equivocación, sí que estaba dentro do expediente de Santa Mariña, da petición de antena de Santa Mariña, e é certo tamén que aí, pois que a xubilación do Tino, pois o personal da Oficina de Urbanismo que pasou ou deu acceso aos expedientes, pois algún dos documentos non o tiña ben localizados. Pero eu xa avisei en decembro desto e volvín a avisar agora para que puderan facer unha rectificación desto. Vamos a ver. American Tower efectivamente presenta un proxecto completo de 300 e pico folios, que non hai alusión ninguna a Xugueiros en ningún lado, ubicado perfectamente en Santa Mariña de Augas Santas, e con ese proxecto que remiten ao Concello cando xa tiñan pechado coa propiedade o contrato de aluguer da parcela onde pensaban instalar a antena, e xa expliquei tamén ao concelleiro do Partido Popular en decembro que a empresa isto non o fai porque sí, nin é casualidade, é un proceder que veñen tendo as empresas de telecomunicación e as empresas tamén de suministro eléctrico, as empresas de enerxía eléctrica, a de comunicar sempre a través de unha petición ou unha comunicación previa, pois acordos que xa teñen pechados e que eso lle dificulta ao Concello, unha vez que entra oficialmente esa documentación a dice a propia empresa no seu proxecto, non? No que dice que en aqueles concellos que temos un plan xeral que non foi adaptado á nova lei do solo ou en aqueles municipios que non teñen planeamento, hai que aplicarlle o disposto na lei do solo de Galicia e que o solo rústico se lle aplicará o disposto na presente lei para o solo rústico, mantendo en todo caso a vixencia das categorías de solo contempladas no planeamento respectivo. Por lo tanto, son de aplicación, isto dice a propia empresa, os artigos referentes a este tipo de suelo indita a normativa, artigo 35, uso e actividades de suelo rústico, e artigo 36, réximen de usos. No artigo 35, que se establece son as construcións e instalacións para equipamentos, dotacións públicos e privados, instalacións hidráulicas, telecomunicacións, produción e transporte de enerxía, gas, abastecemento de auga, saneamento, etcétera, etcétera, que está regulado, como dicía, por esos artigos. E
hai unha opción que é a que nós nos acollimos, que en ese artículo 36 o que dice, en todo caso, e o reconoce a propia empresa, no solo rústico de especial protección será necesario obter autorización ou informe favorable do órgano que ostenta competencia sectorial correspondente con carácter previo á obtención do título habilitante municipal, que, por outro lado, non é discrecional, senón que é obrigatorio. Quer dicir, é o disposto, en este caso, por a Administración autonómica, non é que condicione, é que obriga o Concello a facer efectiva a licencia. Nós, por eso, o que intentamos foi que Patrimonio, atendendo precisamente ao carácter que ten Santa Mariña de Augasantas e teña claro e tendo en conta que a propia empresa reconocía o impacto paisaxístico no proxecto que presenta Patrimonio, reconoce o impacto paisaxístico incluso cunha simulación fotográfica, o que fixemos foi, intentar que fora Patrimonio o que, en base ás competencias que a legislación lle dá, pudera facer un informe negativo, un informe que imposibilitara a obtención dunha licencia para a empresa. Por parte da Consellería de Cultura, da Dirección Xeral de Patrimonio, non se puxo ningunha obxección a esta instalación da antena, e por parte de Medio Ambiente da Xunta fixéronse unhas consideracións que teñen que ver co color da antena e con pouco máis, que ao final son como 3 folios, creo recordar, 3 carillas de folios que basicamente o que veñen a dicir é que non hai ningún impedimento para a instalación da antena e que o que teñen que facer en todo caso son traballos de mimetización e pouco máis. E por parte de Patrimonio, que era, quen de verdad podía facer un informe que tivera en conta ese impacto paisaxístico que iba a ter, tendo en conta que o Plan Xeral así o contempla, pero que a competencia en este caso claramente e o reconoce a propia empresa é da Xunta de Galicia, da Administración sectorial autonómica, a nosa gran sorpresa foi que o informe da Consellería foi que non había ningún impedimento, que estaba fora do BIC e que non había ningún impedimento para a instalación da antena. Que fixemos nós entonces? Intentar, por un lado, intentar seguir ca negociación con eles. A eles ofreceuselle o terreo comunal que está ali, que os veciños están de acordo, que a instalación no terreo comunal, que non anula de todo o impacto visual, pero sí que é sensiblemente inferior ao impacto visual que se produce en esta parcela, e por parte deles, ata o día de agora, non hai ninguna contestación favorable a facelo, sí, que se veñen a negociar, incluso nós lle propuxemos negociar as dúas antenas que queren instalar conxuntamente e que non nos comprometíamos a buscar unha ubicación tamén para esta segunda antena, que en este caso esta segunda antena sería para o casco histórico de Allariz, que nos comprometíamos tamén a facelo, pero que eso tiña que ser dentro da negociación das dúas antenas. Por tanto, claramente, intentando cambiar a ubicación aí de Santa Mariña de Augasantas. Ademais deso, que fixemos tamén é exixirlle que tiveran autorización tamén e, por tanto, condicionar a que tuveran autorización para o soterramento, para a canalización da rede que teñen que levar hasta a propia antena e que aí sí cruza BIC. Non o cruza, pero sí que entra dentro do BIC, non? Por parte, e con eso, como non o presentaron, nós o que fixemos foi unha paralización das obras que estaban facendo aí, dicindo que había un incumplimento e que, por lo tanto, que procedíamos á paralización das obras. Por parte da empresa, o que se fixo foi presentar unhas alegacións a esa paralización, unhas alegacións que foron contestadas xa e que nos aceptaron esas alegacións e agora pasou o plazo xa por parte deles, por tanto, ou se van a un contencioso, ou ahora mismo, nos contestamos xa desfavorablemente as alegacións que presentaron e, por tanto, non aceptando. En que fundamentan eles as súas alegacións? E non o fan de casualidade, nin o fan porque sí, senón porque sabemos, ademais, que están facendo unha tramitación que pretenden que lles leve, finalmente, a conseguir manter a antena aí, non? E é que eles, nas súas alegacións, o que dicen é que teñen autorización de Patrimonio para facer esa acometida, non é certo. Para xustificar esa autorización de Patrimonio para facelo, o que aportan é a autorización
o documento, o informe de patrimonio da antena, que está únicamente referenciado a unha referencia catastral que é a da parcela onde está ubicada a antena. Por tanto, nos dábamos por feito que non existe ninguna autorización de patrimonio a maiores, que patrimonio aínda non informou sobre a cometida, e aí foi no que sustentamos a nosa negativa e, por tanto, continuamos ca paralización e co impedimento de que fagan esa instalación ali. Ao mesmo tempo, aí, falando cos propietarios, e aí in situ no propio terreo, vimos que, e alertado tamén polos propios veciños, fomos ali a comprobalo, vimos que para facer as obras de acceso a esa parcela, e para pasar ca maquinaria a esa parcela que teñen alugada, o que fixeron foi derrubar os muros dunha parcela sin propiedade doutra finca, outro propietario, sin autorización por parte da propiedade e abrindo unha pista polo medio da súa parcela. Puxémonos tamén entonces en contacto coa propiedade desa parcela, que non viven aquí, e a propietaria desa parcela dixo que estaba efectivamente disposta e xa ten a documentación, estamos esperando que nos la devolva asinada, na que lle comunica, por un lado, a empresa que non ten autorización para pasar pola súa finca e non hai forma de facer a instalación, en principio, parece ser, se non é pasando por aí, porque polo camiño non entrarían os vehículos que son necesarios para facer a obra, e ao mesmo tempo solicitándolle que repoñan os muros e a finca ao seu estado orixinal. Pedimoslle á propietaria a maiores, e o fixemos conxuntamente con ela, que nos comunicara nos oficialmente tamén, non só verbalmente, sino que nos comunicara oficialmente tamén para que se persone a policía ali facendo un informe de parte do Concello por unha denuncia feita por parte da propiedade de que hai unha vulneración de propiedade privada sin autorización. E en esas cuestións son as que estamos agora intentando, por un lado, a negociación coa empresa e, por outro lado, pondo todos os impedimentos que este Concello ten posibilidade de pôr para que non se materialice a instalación da antena aí. Somos conscientes de que a Lei de Telecomunicacións, que todos sabemos e temos falado en máis dunha ocasión, lle dá as prerrogativas que lle dá, pero tamén o dixemos claramente en decembro, o repetimos agora e o seguiremos repetindo, que todo aquilo que este na nosa man, faremos o posible para que non se materialice a antena aí. Nosa empresa nos parecía, e así o fixemos saber, que para solventar todos os problemas, e aí estamos tanto veciños como Concello, como supoño todos os membros desta corporación de acordo, que todos queremos mellorar a conexión que temos e, por lo tanto, eso obriga a instalar antenas, pero tamén é certo que as antenas se poden ubicar en lugares nos que exista menos impacto do que existe onde se quere instalar esta. É certo que eles aducen que cando presentaron a patrimonio este proxecto, xustificaron, e efectivamente tamén así está no proxecto, eles, revisando así todos os detalles, efectivamente aparece, eles xustificaron que, lóxicamente non iban a facelo tampouco de outra maneira, que é a única parcela posible, que hai unha cuestión técnica que fai que se decantaron por esta parcela porque é a única parcela posible, que, por tanto, tendo en conta que é unha instalación de interés xeral, que a lei protexe a ubicación desa instalación en suelo rústico, e que, por tanto, que o fixeron cos informes técnicos que decían que tiña que ser ubicada aí. O certo tamén é que a parcela que é comunal non dista prácticamente nada onde está ubicado, pero sí que xira a curva do camiño un pouco máis e, por tanto, o impacto visual, aínda pasando por encima das casas e vendose un pouco por encima da cuberta, sí que se minimizaría con respecto a isto. Así que en esa situación en a que estamos agora mesmo. Nada desto ten que ver co proxecto que presentaron en Xugueiros, senón que presentaron o proxecto sin ningún tipo de dúbidas da instalación, con todas as xustificacións da lei, con todas as xustificacións que teñen que ver con un planeamento non adaptado,
E, en este caso, ademais, cos parabéns, tanto de medio ambiente como de patrimonio. Por tanto, é unha situación delicada. Nós vamos a intentar agora, ca remisión, e mañá lle remitiremos a patrimonio, aínda que non nos chega o documento firmado por parte desa propietaria mañá, porque non sei se chegará mañá aquí, pero, bueno, teno ali en Santa Mariña a espera de que chegue para asinalo. Remitiremoslle, de todas formas, un informe a patrimonio dicindo, bueno, pois todas estas últimas novedades que hai nas xestións que se están realizando ca empresa e a maiores no que ten que ver ca denuncia desta veciña ali, e con eso intentaremos, bueno, pois a ver se en esta ocasión pois conseguimos o apoio para poder ir da man en isto. Nós, desde logo, temos claro cual vai a ser os seguintes pasos que demos nós, que que non poden ser outros, claramente, que seguir pondo todos os obstáculos que teñamos na nosa man para imposibilitar que podan facer a instalación ali. Dito isto, é certo tamén que en isto nos podemos chegar hasta onde podemos chegar, o que non podemos facer é saltarnos a lei. Por tanto, nós o que necesitamos aquí son cómplices, en este caso da Administración Autonómica, que fagan posible que esta negociación que queremos facer e estas medidas de presión que estamos pondo en marcha cara a empresa para que se veña a facer a negociación non só desta antena, sino da outra antena tamén, que presentaron ademais o proxecto como a comunicación previa que xa se lle contestou que non, a veñan a facer a negociación. Esa é a situación na que estamos. Por iso, eu, antes do pleno, lle dixen que había tempo aínda para rectificar e para falar de verdade do que hai que falar, que esta situación que temos aí non dun proxecto de Xugueiros que non se levou nunca adiante, que retiraron eles mesmos e que retiraron por diferentes motivos e que, por tanto, non ten nada que ver con Santa Mariña de Augasantas ni co discurrir do expediente e da tramitación que esta empresa fixo por Santa Mariña de Augasantas. Son coñecedora tamén de que dentro da propia empresa peticionaria e a empresa que leva as xestións e que leva os trámites xurídicos, hai algunhas discrepancias tamén con respecto a eso, que favorece tamén estas negociacións, e con eso, é co que estamos intentando que finalmente a obra se materialice donde todos temos, polo menos, ou consideramos que existe menor impacto que en ese comunal. Estas son as xestións que hai feitas agora mesmo, a situación que hai hasta agora, e a partir de agora, nós iremos informando dos avances que se podan ir dando, dos pasos que poda a empresa ir dando, se vai a recurrir ao contencioso ou non, se pensa levar aos tribunales esta situación ou non, e cual é a postura ante a situación que temos agora mesmo que ten a Xunta de Galicia a través da Dirección Xeral de Patrimonio. Por parte do Grupo Socialista? Sí, imos cambiar o sentido do voto porque en principio era para votar a favor da moción e agora imos votar a abstención, dado que están en negociacións o Concello. Entón, paso a matizar un pouquiño así por enriba. Compartimos a preocupación dos veciños de Santa Mariña de Augasantas pola localización prevista da antena de telecomunicacións. Unha instalación de 40 metros de altura, tan só 50 metros do núcleo catalogado e a menos de 200 metros da Basílica de Santa Mariña, declarada ben de interese cultural, supón un impacto visual e paisaxístico desproporcionado que non se corresponde coa singularidade patrimonial e turística deste enclave. Celebramos que o Concello este negociando as posibles solucións, así como sabemos que ten a obriga de velar pola protección do patrimonio histórico e de buscar solucións equilibradas. Neste senso, a alternativa do monte veciñal en man común proposta pola veciñanza resulta moito máis razoable. Reduce o impacto sobre o núcleo, lixeiramente, e os bens catalogados, e permitiría que o beneficio económico revertira en toda a comunidade veciñal. En canto á revisión que se propón de nulidade, só prosperaría se houbera nulidade de pleno dereito, por falta de informes favorables tanto de medio ambiente como de patrimonio. Non se ve moi posible. E, finalmente, gustaríanos facer unha proposta a futuro que sería unha ordenanza municipal reguladora de infraestructuras de telecomunicacións que regule de forma clara e obxectiva a instalación futura de infraestructuras de telecomunicacións no noso Concello e que teña en conta
zonas de exclusión ou preferencia, distancia mínima ao patrimonio protegido e a vivendas, prioridade a localizacións en monte comunal, chan público ou industrial. Defender Santa Mariña non é estar en contra do progreso tecnolóxico, obviamente, é defender o que nos define como pobo. O PSDG-PSOE sempre defenderá un desenvolvemento equilibrado que poña en valor o patrimonio, o medio ambiente e a vontade da veciñanza. Moitas grazas. Ben, por parte do Grupo Popular. Sí. A ver, sorpréndenos que a alcaldesa fale da improcedencia da presentación da moción. Precisamente estamos falando de algo. Non dixen de presentar a moción. Digo, se manter a moción nos términos nos que está. Da presentación da moción nos términos en que está. Presentar a moción, cada un. Sorpréndenos porque a moción básase en datos objetivos. É verdad que a Lei Xeral de Telecomunicacións Estatal dá unhas prerrogativas ás empresas de telecomunicacións tremendas. Quedan moi poquinhos instrumentos para poder atacar conseguir modificar a ubicación das antenas cando eles actúan en un punto concreto. Esa proposta que fai a compañera do PSOE alegro-me de que a faga, pero é moi difícil plasmala porque a Lei Xeral de Telecomunicacións é implacable. É así. Pero, bueno, dentro deso temos que loitar cas posibilidades que temos. A moción presentouse sobre a modificación da localización da antena de telecomunicacións prevista preto de Santa Mariña de Aguas Santas. E iso sigue vixente. Estamos, alégrome de que estemos todos os grupos de acordo en tratar de buscar unha ubicación mellor que a que está prevista inicialmente a 50 metros do núcleo e a 200 metros da Basílica de Santa Mariña. E temos que poñer todos os medios. Nós queremos que esta moción axudou precisamente a mobilizar esta situación e contribuiu, vai a contribuir, e o noso grupo vai a contribuir a tratar de buscar unha mellor solución. O que si é verdad, e iso non se pode dicir, é que o expediente hai unha documentación que é a que hai. En esa documentación hai, a título de exemplo, este é o proxecto que hai da antena de Santa Mariña. Dentro da documentación, o único que consta é esta parte que é o presuposto, o orzamento. Todo isto non figura dentro do expediente. E iso é o que se recolle aquí. E iso non variou, salvo que desde decembro, desde que se presentou a moción, se incorporaran algunha documentación ao expediente. En decembro de 2025, a documentación que había era aquí, as deficiencias fanse constar aquí. Non se trata de buscar culpables, trátase de buscar unha solución. E iso dixémolo desde o primeiro momento a todos os que lle explicamos o tema. Queremos buscar unha solución. E alegrámonos, en ese caso, de que por a alcaldesa e que por a concelleira do PSOE que se este ca labor, ca intención de buscar unha mellor solución. E seguimos tendo instrumentos. Por un lado, a moción creo que sigue sendo válida, nós estamos dispostos incluso, os tres últimos puntos siguen sendo totalmente válidos, estamos dispostos a aceptar unha transacción dos dos primeiros puntos que suavice a formulación dos dos primeiros puntos. Nós o que queremos conseguir é que se modifique a ubicación da antena. É o que queremos conseguir. E creo que se pode conseguir sin problema. De feito, dos dos primeiros puntos que se pon, que por Concello de Eixe procede a revisión de oficio do expediente 478/2024. De feito, o Concello de Allariz xa está procedendo a facer eso, porque agora xa temos aquí o proxecto completo. Incorpórese a ese expediente. Despois, que se complete o expediente solicitando das empresas representadas que presenten a documentación completa correspondente. Pois completemos o expediente. De feito, a propia alcaldesa reconoce que hai unha parte que sigue faltando, que é a conexión da antena coas instalacións xerais de Santa Mariña. E que, nese caso, pode ser un punto que podamos ter a favor todos, porque afecta ao BIC. Bueno, afecta non ao BIC, pero afecta ao núcleo de Santa Mariña que está catalogado. E temos que poñer os medios aí, que é o puntiño que podemos ter de atacar. Entón,
creo que se todos estamos coa vontade de buscar unha solución, a partir desta proposta, pódese buscar esa solución. Os dous primeiros puntos podemos dar a forma que sea. Digamos, a revisión do expediente hai que facer porque está mal o expediente. Eso é aí, está evidente. A documentación está incompleta, claramente. É dicir, o expediente estaba mal porque non estaba o proxecto correspondente, estaba de Xugueiros. Hai que recoller este documento. Pero hai que completar a documentación como mínimo coa conexión da instalación da antena cos servizos xerais de Santa Mariña. Como mínimo con eso, que necesita informe de patrimonio. Entón, eso sí que se lle pode pedir. E podemos dar forma a esos dos primeiros puntos. Os tres seguintes puntos non creo que ningún teñades problemas en apoialos. Non vexo qual é o problema. Bueno, vamos a ver. Por partes. E contestando antes de nada a unha cuestión, a proposta que facía o Partido Socialista. Oxalá con ordenanza se solventara, non? Vamos a ver, aquí non só entra a Lei de Telecomunicación, sino que isto non se regula a través dunha ordenanza normativa urbanística, non? Por tanto, en todo caso, sería a través dunha modificación do Plan Xeral no que se estableceran determinadas determinacións ao respecto da instalación de infraestructuras como estas. Que sucede? A Xunta de Galicia ahora mismo, en todos aqueles concellos que están facendo incluso en cascos históricos, intentando facer un planeamento urbanístico que vete claramente a instalación de antenas de telecomunicación, se está informando desfavorablemente, incluso en cascos históricos. Co cual, non hai ningunha posibilidade de que prospore unha modificación do plan que nos levara a estender uns criterios para todo o término municipal tendentes a escapar ou a sortear a Lei de Telecomunicacións para facelo, porque aí a complicidade necesaria que teria que haber para poder regular un pouco con que orden e con que criterios se permite a instalación destas antenas non é posible, porque aí cualquier tramitación dun expediente deste estilo ten que ter unha aprobación inicial, ten que ter unha aprobación provisional e iso conleva os informes sectoriais que xa sabemos que van a ser favorables, non? Porque xa están sendo en outros concellos, incluso xa estou dicindo, incluso en concellos que están facendo revisións ou que están aprobando por primeira vez os plans especiais do casco histórico, non lle está aceptando a Xunta de Galicia cuestións deste estilo, o cual é bastante complicado que poda prosperar, se non prospera así, moito menos, claro, a través de unha ordenanza. E no que ten que ver ca moción e ca posibilidade ou non, se eu os chamei a vostedes, era precisamente para intentar ter encima da mesa un documento que pudera ser aprobable, pero claro, o problema é que non son xa os puntos, e que o problema é toda a moción. É que aprobar toda esta moción na que non só fala de Xugueiros, cando non estamos falando de Xugueiros, é un sinsentido, porque en todo caso aprobamos unha moción que fala de Xugueiros e despois na parte que sería xa de proposta de acordo decimos todo o que acabamos de decir agora non ten que ver porque non estamos falando do proxecto de Xugueiros, que estamos falando do proxecto de Santa Mariña. Fundamentar toda unha moción en un proxecto de Xugueiros e despois aprobar, facer unha proposta de acordo de algo que non ten que ver co proxecto do que se fala. O sea, é un pouco sin sentido, non? Entonces, eu creo que o mellor, o máis sensato, podería ser reconducir isto a outro escrito ou a un punto que traigamos ao pleno pulindo todo isto e modificando todo isto e estando todos como estamos de acordo que podamos aprobar por unanimidade, incluso ni abstencións ni nada, por unanimidade. Pero claro, sustentándonos de verdad no que nos temos que sustentar, que no proxecto real, no que está presentado, na tramitación que está feita, nas negociacións que se están facendo, e non en un proxecto que aparece aquí reflexado en todos estes folios que non ten que ver ca parte do acordo que teníamos que tomar aquí. Esa é a cuestión fundamental que hai con esta moción, porque que podamos estar todos de acordo en que hai impacto, estamos todos de acordo, que podamos estar todos de acordo en que efectivamente hai que chegar a unha solución negociada, pois en eso estamos, claramente. Non sei, non teníamos ningún problema para chegar a un acordo dese estilo. Que pasa? Que claro, que detrás desto ven todo isto que non ten nada que ver co que estamos acordando. Nada que ver, non? Entón, ese é o problema fundamental, que aquí se fala de nulidade, a nulidade non só aquí,
en toda a moción. Que se fala de cuestións xurídicas que non son factibles, ni posibles, ni sensato, que ademais o aproba un pleno do Concello. As cuestións xurídicas que se plantexan aquí, non? Entón, nós o que sí que podemos propor é iso, bueno, pois unha modificación de isto e facelo, pois como consideremos que o queiramos facer. Porque o que sí que non comparto para nada é a afirmación que facía o concelleiro do Partido Popular de que esta moción serviu para que nos poñamos a traballar para unha solución. Se houve a parte o que estou contando é de antes de decembro. O sea, estas negociacións ca empresa, xestións ca empresa, antes e despois, ca empresa, todos os obstáculos que se lle foron pondo son anteriores a decembro, están no expediente que o estaba lendo, son anteriores a decembro. Entonces, aprobar esta moción tal e como está, eu creo que por parte desta corporación non diría moito a favor, sobre todo por eso, porque está sustentada en cuestións xurídicas que creo que o pleno do Concello non debería aprobar, e despois porque se referencian a un proxecto que non é o de verdad do que estamos debatindo. Por outro lado, se o que se pide é que fagamos algo conxunto e que podamos aprobar aquí para reforzar máis a posición do Concello e que non sexa só a do grupo de goberno. Nós aí estamos non só encantados, sino agradecidos. E que, por tanto, que sexa a Corporación Municipal a que unánimemente se posicione sobre isto e que a nos permita tamén trasladarlle á empresa a posición unánime do Concello sobre esta situación. Pero, claro, nós non podemos trasladar isto. Porque nos van a dicir, pero señores, de que nos están falando vostedes? Se nós eso non é o que presentamos, non? Entonces, quer dicir, e de que anulidade me falan vostedes se en realidad eu teño os informes sectoriales perfectamente aprobados? Quer dicir que non ten sustento xurídico isto para mandalo a ningún sitio, moito menos á empresa, non? Entón, o que lle propoño é eso. Eu sei que, bueno, pois é difícil ahora mismo pornos a facer un texto, unha moción aquí e un escrito e un acordo para facelo, porque ademais iso ten que informarlo tamén, ten que ter un informe xurídico por parte de Secretaría, e non teño ningún problema tamén, se fora necesario, pois facer un pleno extraordinario para facer o tema e leválo e que o informe xurídico co acompañe e sin ningún problema, e podemos facer pois en cuanto pase Semana Santa. Pero, claro, algo que podamos remitir despois á empresa e aos organismos. Isto non podemos remitilo, non? Esta moción en estes términos non podemos remitila. E, de verdade, a forza estaría en algo que podamos aprobar por unanimidade e que podamos remitir sin que nos salgan os colores, non? Por iso eu creo que, tomando o guante aquí, reconvertir en esta moción en un acordo que se poda presentar e aprobar por parte de todos os grupos. E nós aí, o plazo, pois nos ofrecemos incluso a facer un pleno extraordinario para facelo e non demoralo, non? Vamos a ver, con ánimo construtivo. Nós non é a primeira vez que apoiamos un proposto de acordo en que non estamos de acordo ca exposición de motivos e, sin embargo, aprobamos unha proposta de acordo. E iso é perfectamente factible. O que conta, o que importa da moción é a proposta de acordo que se aprobe. Iso é o que importa. Un grupo pode estar de acordo con parte da exposición de motivos, outro grupo pode non estar de acordo, pero o objetivo final é a proposta de acordo. Entón, podemos dar forma aos puntos 1 e 2 en o que non se fale de nulidade, darlle forma, os puntos 3, 4 e 5 creo que non hai ningún problema, o que importa é a proposta de acordo. E eu creo que podemos chegar a un acordo e agora tomámonos, se quere facemos un receso, falamos. Pero, José Daniel, vamos a ver. Unha cousa é aprobar unha moción sobre cualquier outra cousa que non vai a incorporarse a un expediente administrativo e, por tanto, utilizarse tamén na tramitación dun expediente administrativo, que entonces, efectivamente, todos os grupos, en máis dunha ocasión, pois non estando de acordo ca parte expositiva, en algúns casos en nada do que dice e outros en parte do que dice a parte expositiva, transaccionamos unha proposta de acordo e finalmente aprobas igual ainda non estando de acordo. Pero esas mocións non son obxecto dun expediente que despois se vai a utilizar e que vayamos a remitir a ninguén. Pero se vamos a utilizar isto para mandar a unha empresa, como vamos a mandar isto? Como vamos a mandar este texto?
Non é posible mandar este texto. E o que non vexo factible é que ora pagamos ningún receso e nos poñamos todos a redactar aquí un documento e que a secretaria faga tamén un receso e se poña a redactar un informe xurídico para volver a sentarnos aquí, votar en todo caso, despois xa un trámite de urxencia para facer tal e facelo. Por eso eu creo que estando como estamos ahora e tendo en conta que ahora mismo en estos 4 días que quedan de Semana Santa tampouco vamos a avanzar máis, podemos facer unha proposta de texto que estamos de acordo os grupos, que podamos revisar cada un dos grupos a semana que ven, e con eso non hai ningún problema, porque vimos, facemos o trámite en un momento de facer a aprobación, aquí, unha vez revisado por todos os grupos, e na mesma semana se pode incorporar o expediente e remitir. Igual que vamos a remitir os escritos da propietaria da finca e demais. Pero claro, o que non podemos facer é remitir isto non podemos remitilo. Por iso máis sensato, porque que ahora mismo para a antena, xoves, venres santo, sábado e domingo, non vai a recibilo ninguén. E para recibilo a semana que ven, podemos facer algo sin a premura de ter que facer un receso e ver como refacemos unha cousa aquí, non? E sin informe xurídico. Entonces, eu creo que o máis sensato é facelo así. Por eso eu, onte, chamaba tamén por teléfono para intentar que non chegáramos aquí con esta situación precisamente. E intentar arreglar as cousas de outra maneira, pero bueno, chegamos aquí con esta moción e chegamos, pero claro, que esta moción non podemos remitir a ningún sitio, non? Pois me parece que o máis sensato é eso, non? Porque nós, esta moción, tal e como está así, non podemos votar a favor, porque nós, desde logo, así non a incorporaríamos a un expediente para mandar, claramente. O sea, teríamos que votar en contra porque nós non podríamos mandar isto así. O sea, é evidente. É dicir, que eu non podo estar negociando con unha empresa que me saca os colores porque este chegando isto, non? Por tanto, eso, eu considero que eso, que podemos facelo a semana que ven sin ningún problema, non? E entonces, aí a moción está presentada polo Grupo Popular, entonces hai decisión do Grupo Popular ou non, aceptar a proposta ou non, se se acepta, pois ben, se non se acepta, pois entón sometemos a votación. Aceptar a proposta de que? A proposta de facer un documento consensuado entre os tres para aprobar a semana que ven, para convocar e facer o pleno extraordinario e negociar a semana que ven, e que podamos mandarlle un acordo unánime da corporación á empresa. Pero no día de hoxe hai un pleno que hai unha moción. Que pasa Claro, con esa pois moción? por eso lle digo que na súa man está. Se quere retirar a moción, retira e facemos o que estamos propondo. Se non quere retirar a moción, votámola. Se a votamos, o noso voto vai a ser en contra, o PSOE, creo que dixo o PSOE que se iba a abster, e, polo tanto, esa é a situación na que se vai a quedar esta moción. Por outra parte, se facemos a proposta, a contraproposta que estamos facendo aquí, pois podemos facer algo aprobado por unanimidade que sexa unha aprobación unánime da corporación para remitir. Pero eso xa ten que decidir usted se acepta ou non acepta e con eso, bueno, pois o sometemos se non aceptan a votación. Bueno, aceptamos retirar a proposta, ainda que consideramos de que efectivamente había bases para facer a moción e literalmente é correcta e obxectiva. Vale. Bueno, pois a tal e nos, bueno, pois o que quedamos é, precisamente o que acordamos é eso, que facemos unha proposta que enviamos aos grupos para que se poda cada grupo incorporar o que considere oportuno e que se faga, bueno, pois as incorporacións que se consideren. Se nos permite, xa que nos presentamos a proposta, díxonos presentar a proposta a nós. Somos os que presentamos a moción, díxonos presentar a nós esa proposta e pasarla aos grupos. Bueno, non hai ningún problema, pode pasar e cada un dos grupos aportamos o que consideremos oportuno e facemos e chegamos a un acordo para facer a convocatoria e que se poda aprobar por unanimidade. Vale, pois punto número 7, moción do Grupo do Bloque Nacionalista Galego sobre o apoio ás reivindicacións do sector agrogandeiro galego. Vou tratar de ser breve para non... Arreglamos antes. Que vai ser Semana Santa e nos aquí sin cear. Bueno, pois, nada, simplemente indicar que o 29 de decembro empezaron, como ben saben todos, unhas manifestacións por parte do sector agrogandeiro con gran preocupación polo acordo Unión Europea-Mercosur.
a verdade é que estas protestas tiveron unha gran trascendencia pública, pero non eran somente por isto, por a Unión Europea e Mercosur, sino que tamén era unha gran problemática existente co marco financiero plurianual previsto pola Unión Europea para a reforma da nova PAC 2028-2034, cunha reducción de en torno a un 20% do orzamento previsto no anterior período, co cual estamos falando de uns 20.000 millóns de euros, que se di rápido, e uns 80 millóns de euros que nos afectarían directamente sobre que agora mesmo están cobrando os gandeiros e gandeiras galegos. Despois tamén o que piden é unha reforma da lei da cadea alimentar e garantía de prezos xustos. Para poñer un exemplo, estamos a falar de que o ano pasado viñan cobrando en torno a 40 céntimos o kilo de pataca aquí ao lado, na Limia, este ano están por debaixo dos 20, e o que está claro é que no supermercado as patacas siguen costando o mesmo ano pasado que este, co cual, evidentemente, alguén, os cuartos pérdense por algún sitio, pero non van precisamente o que leva ao traballo que é o produtor. Despois, simplificación e desburocratización dos servicios públicos e da tramitación das axudas da PAC, aquí hai un problema moi serio que non se está a abordar, e é que para o próximo período da PAC se lle solicita aos gandeiros de partida que teñen que identificar todos os propietarios con DNI, con DNI. Claro, o que falábamos antes, na maior parte dos casos, pero un 30% das parcelas xa non se sabe nin quen é o propietario. Non é que che vayan a deixar o DNI ou non, é que non se sabe nin quen é, a quen lle vas pedir ese DNI. Co cual, eso, claro, está moi ben en Castela, que teñen 4 fincas, un labrego, un gandeiro, e con esas 4 fincas ten a totalidade da súa superficie. Aquí é inviable. Igual que o libro de registro de explotación, non sei se o coñece, o libro de pastoreo que teñen que cubrir a diario, que claro, en Castela tamén teñen o gando na mesma parcela un mes, pero aquí ao mellor no mesmo día cambian en 30 parcelas, e iso é absolutamente inxestionable por parte do gandeiro. E, por último, tamén estaba nesas reivindicacións as garantías fronte a enfermidades gandeiras que están afectando, como é a HE, e despois unha que está por chegar, que é a dermatosis nodular contagiosa, que ata agora só se produciu en Cataluña e en Aragón, pero o temor é certo de que poda chegar ata o noso territorio ao longo deste ano, porque agora as condicións son favorables para a expansión desa enfermidade, e aí o que se está a discutir é se se fai unha vacinación preventiva ou non dos animais, e para iso ten que ser a Xunta de Galicia e os Estados que traballen diante da propia Unión Europea para permitir esta vacinación preventiva, porque senón esta enfermidade en concreto o que conleva é o vaciado sanitario da explotación, é dicir, que se se pon enfermo unha vaca por esta enfermidade, tens que matar as 200 vacas que teñan. Evidentemente, a compensación económica é insuficiente para volver a montar esa explotación, co cual te quedas sin cabaña gandeira. Bueno, todo isto é algo que desde o Bloque Nacionalista Galego xa viñamos indicando en 2024, especialmente o problema que podía supor Mercosur. Estamos falando de Mercosur como unha entelequia, non? Mercosur, por exemplo, é Brasil. Brasil ten máis vacas que toda a Unión Europea xunta. A capacidade de competencia que ten fronte a nós é inmensa. E despois, a permisividade que se marcou no tratado e que ahora a Unión Europea di que vai a vigilar eso. Vigilar eso xa o dixo o propio presidente de Mercosur, que é o presidente de Uruguai, que eso negociouse no seu momento e agora non hai volta atrás. Ti, cando tes un tratado pechado, non podes dicir, ahora vou cambiar a cláusula quinta que non me interesa, non, porque xa o pechaches. E esa é a realidade. Entón, para poñer un exemplo tamén, pois os animais, por exemplo, en Argentina, en Uruguai, poderían ser cebados con clenbuterol, perfectamente, que é unha hormona de crecemento que aquí está totalmente prohibida, chegar aquí e eses animais, efectivamente, co período suficiente de espera, xa poden non dar clenbuterol, pero, sin embargo, sí que foron criados con clenbuterol. Non sei se me estou explicando. Mentras que aquí, evidentemente, ese tipo de hormonas está totalmente prohibido en calquera parte do proceso de cría. Entón, as condicións dos nosos gandeiros fronte a estes produtos que virían deses terceiros países son absolutamente de desventaxa, porque nin as condicións sanitarias, nin as condicións laborais, nin as propias condicións de manexo son equiparables ás que hai na Unión Europea. Por lo tanto, evidentemente, semella lóxica a preocupación por parte dos gandeiros,
Semella que, ao final, cando os grandes partidos políticos se viron apurados, pois empezaron a decir que se iban a tomar certo tipo de prevencións frente á posible entrada masiva de produtos de Mercosur, pero, como indicaba antes, é que o problema é que xa estaba pechado. Ahora mesmo estamos nunha situación na cual o Parlamento Europeo, nunha votación que ninguén contaba as cousas como son, porque houve países que votaron en bloque todas as organizacións políticas, independientemente da orientación que tiñan, en contra do Tratado de Mercosur, como foi Francia, por exemplo, indicou que este tratado hai que leválo a un paso previo que o Tribunal Superior de Justicia Europeo determine se este tratado é válido ou non, desde un punto de vista xurídico. Vale. Co cual, en principio, o tratado debería quedar conxelado ata que haxa esa resolución. Sin embargo, nunha maniobra, vamos a decir que máis ben pouco democrática, porque sin que vote o Parlamento, decide a Comisión Europea que se vai seguir adiante por intereses basicamente económicos. Está claro, vamos, non hai outro tipo de intereses neste xogo. E iso que fai que poda entrar en vigor o tratado sin que exista esa resolución por parte do Tribunal Superior de Justicia Europeo, que sí que pediu o Parlamento, e ao mesmo tempo que, mentras tanto, o Parlamento non poda votar precisamente porque está a esperar a resolución do Tribunal Superior de Justicia Europeo. Pero nos damos para adiante. A señora Van der Leyen dice que para adiante porque isto vai ser moi beneficioso e seguro que o é. Seguro que o é para grandes intereses, en este caso, pois sí, seguramente se venderán máis coches, ou haberá outro tipo de intereses como poden ser perfectamente bancarios, de constructoras, etc., que entran ali cunhas condicións que ata agora non podían acceder. Pero, lóxicamente, os gandeiros, digamos que son a pedra de cambio, o que queda polo camiño sin capacidade de sobrevivir a esta nova ameaza, porque, xa digo, ademais, é que se concatenan, porque ao final, para poder gastar máis en armamento, porque a Unión Europea xa o dixo, que os miles de millóns de euros menos que se van a dedicar á política agraria común van a ser para gastar en armamento, non van a ser para outra cousa. Entonces, a verdade é que, e despois, o que falábamos antes, temos lumes. O sea, é que eu non sei se chego a explicar o que significa o despropósito no que estamos a vivir, neste caso, ca gran política feita por arriba, sin achegarse á realidade dos que vivimos no territorio ou importándolles moi pouco, polo menos, esa realidade. Por lo tanto, as propostas de acordo son instar a Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado español a oporse ao acordo Mercosur-Unión Europea polas graves repercusións que terá no sector agrogandeiro galego e transmitir esta posición ao Congreso dos Deputados, ao Parlamento Europeo e á Comisión Europea, rexeitar de forma clara e rotunda a proposta da Presidenta da Comisión Europea de recortar máis dun 22% os fondos destinados á política agraria común para o período 28-34, exixir para o novo período da PAC 28-34 unha millora de financiamento destinado a Galiza, establecer por parte da Xunta de Galiza de xeito inminente a vacinación gratuita contra a dermatose nodular contagiosa e realizar con persoal propio da Consellería antes da chegada da enfermidade ao noso país con medida preventiva fundamental, establecer medidas adicionais por parte da Consellería do Medio Rural para prevenir a entrada en Galicia da dermatose nodular contagioso, exixir da Xunta de Galiza as indemnizacións por animal nos casos de baleiro sanitario por dermatose nodular contagiosa estean actualizadas segundo o prezo real do mercado do gando, modificar e simplificar as normativas de aplicación da PAC en Galiza, tendo en conta a nosa especificidade, evitando criterios diverxentes entre consellerías, e no Comité de Seguimento do PPAC establecer unha mesa de traballo específica para combatir a burocratización da tramitación das axudas, permitindo a simplificación dos procedementos administrativos e a unificación de criterios. E, por último, promover unha reforma da Lei da Cadea Alimentar con indexación a referencia de marxes comerciais non abusivas, mellorando o coñecemento dos custos de produción mediante estudos específicos e a implantación dunha rede de explotacións que permita obter datos reais das distintas orientacións productivas. Nada máis, moitas grazas. Por parte dos grupos, o Grupo Popular. Vale, por parte do Partido Popular, que creemos que fomos o único grupo que pediu salvagardas e protección real para os gandeiros e os agricultores e que haxa garantías de libre competencia entre todos e que haxa un especial cuidado de todo o que entra desos países aquí a Europa. Vamos a votar en contra.
Por parte do PSOE? Sí, o noso voto vai ser a favor porque, aínda que a nivel xeral sexa un pulo económico e xeopolítico, a realidade de Galicia é unha singularidade especial en canto a pequenas explotacións. Vanse ver bastante... Vamos, vai haber unhas condicións de salvagarda, parece ser, por parte do Goberno, pero veremos se se dan a partir do 1 de maio, que vai ser a aplicación provisional. En canto a control sanitario, como se estaba falando antes, e en canto a compensación arancelarias. Pero vamos a ver se iso é posible. Así que, de momento, votamos a favor da moción. Pois sometemos a votación a moción. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista e cos votos en contra do Partido Popular. Bueno, punto número 8, dar conta dos decretos do 374 ao 459 do 25 e do 1 ao 120 do 2026 que están a disposición en Secretaría para quen os queira consultar. Punto número 9, rogos e preguntas, non hai ningún presentado por escrito, non sei se hai algún oral. En que situación se atopa a tramitación da revisión do PERI do casco histórico? Porque xa foi aprobado en decembro de 2024 e non temos ningunha noticia en canto ao avance da tramitación. E se se solicitaron os informes sectoriais correspondentes. Vale. Bueno, tengo que consultar con ela, porque está ela aí Marta, a secretaria, a arquitecta tamén co tema. Fai 2 semanas, pode ser 3 semanas xa, temos unha reunión a finais de xaneiro. Foi co equipo, coa empresa, para revisar, bueno, pues varias cuestións que veían os nosos servicios técnicos ali. Aí, o que quedamos que, bueno, por parte de Secretaría e por parte da arquitecta facer, bueno, un estudio desas cuestións que se vían ali para facer a petición, e polo que me informa a Secretaria agora, están en eso, co tema da tramitación dos informes. Ainda non se pediron os informes sectoriais? A ver, as alegacións xa se remitiron ao equipo redactor, xa están todas remitidas, as alegacións presentadas, se remitiron todas as que se presentaron, o presentamos por registro de saída, e falta agora a petición dos informes sectoriais, que eu poñereime con elo, está xa todo o plan de licenciado, remitirlles atendendo xa para os informes sectoriais. Vale. Alguna pregunta máis? Sí, unha pregunta máis. Bueno, volvemos a dicir e manifestar a nosa disposición a colaborar, como xa fixemos na fase previa a aprobación inicial, e que, como non tiñamos noticia ninguna, pensamos que leva un retraso considerable, e que se debía recuperar o tono. Conten con nós unha vez máis. Só unha pregunta, hai un equipo de fútbol sala femenino que se chama Estela Cornellada de aí, que está pedindo a utilización do pabellón municipal Masculino e femenino. e, bueno, por parte do Concello non se está a facilitar o uso dese pabellón. Queria saber como está esa petición a día de hoxe. Bueno, pois aí a realidade desto é que efectivamente este equipo de fútbol sala reuniuse co Concello de Deportes e comigo hai meses xa, bastantes meses. Aí eles o que decían é que no pabellón no que están xogando ahora mesmo, no pabellón do Instituto, pois que había serias deficiencias aí e que teñen que ver, bueno, pois con unha deixadez por parte da Xunta no que ten que ver co mantemento do equipamento, goteiras que hai ali, bueno, non hai auga quente, sí, bueno, non hai auga quente, hai goteiras, de todo ali, que por tanto que eso, bueno, pois que imposibilitaba bastante a utilización do pabellón para ese uso, e pedían inicialmente non pedían o pabellón municipal, senón pedían un pouco, bueno, pois a nosa axuda en eso.
Aí eu tuve unha reunión coa directora do instituto na que traslado destas cuestións que había, no que lle ofrecín o apoio do Concello para o que tiña que ver con estas reivindicacións de melloras desas instalacións para que poderan ser utilizados fora do horario escolar por todos os equipos, clubes ou quen considerara oportuno tamén, igual que está facendo a banda, poder utilizar esos espacios aí. En esa mesma reunión que tuveron co concelleiro e conmigo, o que pedían tamén era ter marcador, que ali non había, marcador para os partidos, pintar as líneas, que tiñan que pintar sempre as líneas do campo en cada partido e despois volver a quitar a cinta para as clases no instituto. E trasladaron, así algunha cuestión máis, nos aí o que lle ofrecimos foi a nosa axuda no que tiña que ver ca dotación de marcador, co pintado das líneas, como se fixo, cos trámites co instituto, e aí reuníronse despois directamente o clube, o Concelleiro de Deportes e o instituto, tuveron outra reunión ali, tamén para chegar posicións e ver cual era a mellor solución para que se puderan utilizar esas instalacións. E, aí o problema deso é que non foi moi satisfactorio, por parte do instituto está totalmente descartado o tema da auga quente e dos vestuarios, dicen que é un gasto inasumible, que non teñen financiación para asumir o gasto, en realidade que deberían ter financiación para que os propios alumnos que están aí cursando estudios podan utilizar os vestuarios e a auga quente e ducharse, pero claro, non o poden nin utilizar os alumnos, moito menos quen utiliza o espacio aí, e unha situación de claro abandono no que ten que ver cos vestuarios que hai ali, os vestuarios e as duchas que hai ali. En esa situación, entonces, eles o que manifestaban era a petición de xogar no pabellón municipal. Nós xa lle explicamos na primeira das reunións que o problema de xogar no pabellón municipal é que non hai horarios libres no pabellón municipal. O pabellón municipal abre ás 9 da mañá cedido ao grupo escolar e, por tanto, desde as 9 da mañá hasta o mediodía está ocupado polos alumnos e alumnas do Colexio de Educación Primaria, e que unha vez que salen os nenos e as nenas do cole, o que se utiliza son para as escolas deportivas, neste caso para as escolas deportivas de baloncesto, pois que teñen un número de fichas tan elevado que fai necesario que adestren no pabellón municipal e no pabellón do instituto. O sea, o club baloncesto está utilizando os dous pabellóns tamén, porque, por sorte, hai moitos nenos e nenas, sobre todo nenas, que practican ese deporte, que por outro lado, en Allariz ten máis de 55 anos, aí o concelleiro conoce ben a situación, porque foi concelleiro tamén, ou foi xogador tamén de club baloncesto Allariz hai anos, e que precisamente por esa historia que ten o baloncesto en Allariz e a cantidade de fichas que hai, no seu momento, cando se fixo a reforma do pabellón, a adaptación que se fixo foi exclusiva para baloncesto, porque nin así chega para dar cabida a todo o baloncesto que hai aquí. Por tanto, non hai canastas que se podan mover, non son colgantes, non se poden mover, ni teñen rodas, ni tal, son instalacións fixas que están aí, cunha adecuación que se fixo tamén do falso teito e cunhos horarios que fan imposible que se poda buscar un hueco para aí. Eso se lle transmitiu a eles e incluso se lles dixo que fixeran a proposta de quen quitábamos dali, porque o problema é que para meter a unhos hai que quitar a alguén, e logo nos consideramos que como Concello é absolutamente prioritario as escolas municipais e que, por lo tanto, desde logo, por a nosa parte, nunca vamos a quitar a equipos das escolas municipais para ningún outro clube. Por outro lado, tamén é certo que cando cualquier grupo crea un clube, debe ser consciente e conocer cuáles son os equipamentos cos que conta o seu concello e, por tanto, a partir de aí, saber se ese deporte que quere practicar conta con instalacións ou non no propio concello no que está, porque é verdad que o concello non está en disposición de construir outro pabellón. O sea, o coste é elevadísimo, non estamos en disposición de poder facelo e, por tanto, nós temos as instalacións deportivas que temos que dan cabida a todos cuantos podemos e, por eso, temos feito un esforzo tamén pagando gastos que en realidad debería asumir a Consellería no propio pabellón do instituto,
pero aínda así, na situación que teñen ahora mismo, que ten que ver sobre todo eso, cas goteiras e co estado dos vestuarios, eles, lóxicamente, prefieren, eso é razonable, unha instalación que este en mellores condicións das que está o pabellón do instituto. Aí nos creemos que aí os esforzos onde deben redoblarse é en exixirlle á Consellería que teña ese pabellón en perfecto estado para que poda ser utilizado fora do horario escolar, que sería o desexable. O que non parece normal é que o Concello teña que construir outro pabellón ao mesmo tempo que a Consellería mantén ese pabellón en unha situación no que ten que ver ca coberta e cos vestuarios lamentable. Parece bastante máis lóxico que se melloren as condicións dese pabellón. E esa é a situación na que estamos agora mesmo. Unha reivindicación que nos entendemos, porque é verdad que todo o mundo prefiere estar nunha instalación mellor que a que está. Eles tamén eran conscientes cando crearon o club de que os equipamentos deportivos que hai son os que son e que teñen o nivel de ocupación tamén que teñen e que o noso gran objetivo aí, e en eso estamos, é intentar que as condicións nas que está o pabellón do Instituto melloren. Aí tamén, nos ofrecimos tamén os traballos que había que facer, co ferreiro e demais, no que tiña que ver con graderías e demais, tamén asumir nos o coste que tiña que ver con eso. Aí deixamos incluso nas mans do propio club a negociación para que fixeran eles como quixeran e o Concello pagara a factura. Non está feito esa parte tampouco, entendo tamén que tampouco é fácil que apuren as empresas, non é fácil conseguir que che pagan traballos tamén así rápido, pero eso está pendiente non polo Concello, senón, en este caso, pola propia empresa que está falando o clube e polo propio clube, e nós aí o que estamos é eso, pondo, como decía, todos os esforzos en intentar que se melloren esas instalacións para ter 2 pabellóns cos que dispor e, polo tanto, poder ter a todos os clubes nunhas mellores condicións. Non son eles os únicos que están en esa situación, porque xa digo, Club Baloncesto Allariz está en unha situación cos equipos que están adestrando aí tamén similar, que tamén están adestrando en esas mismas condicións, cas goteiras e sin vestuarios, sin agua quente, en esa mesma situación. Non son eles solos, que tamén está, en este caso, os equipos de baloncesto que están aí. E gimnasia rítmica, que tamén está aí. Igual que os nenos e as nenas da escola tampouco se poden duchar e poden utilizar os vestuarios. Habrá que entender entre todos que ese segundo pabellón sexa suficientemente útil para todos en este mellores Pois en eso estamos. Porque se hai outra do balonmán ou de voleibol, en eso estamos. Xa non se pode quedar porque non hai sitio para en este e en outros. Se mañá se reúnen, se mañá crea un de béisbol ou un de atletismo, isto tal, pois o Concello seguramente tampouco poderá facer ni un campo de béisbol ni unha pista de atletismo. O que temos é que optimizar os equipamentos que temos o máximo posible, porque crear estes equipamentos non é barato e despois ademais hai que asumir o mantemento. Por tanto, o que parece razonable que se hai equipamentos que, aínda que non sexan de titularidade municipal, se podan utilizar e que se poden utilizar en unhas condicións óptimas, non no estado no que están. Xa o pabellón do Instituto ahora mesmo que se está utilizando porque hai anos había unha negativa por parte do Instituto para que pudera utilizarse o pabellón fora do horario escolar. E este Concello que propuxo, que promoveu, foi a través da FEGAN un convenio marco para trasladar a Consellería de Educación e, por tanto, que aí fora de obrigado cumprimento por todos os centros de ensino dependentes da Consellería para que os concellos pudesen utilizar fora do horario lectivo as instalacións, en este caso, as instalacións deportivas que teñen os colexios e os institutos. Eso conseguiuse desde ese momento, non houve ningún problema e están fixados as condicións nas que se poden utilizar esos, e hasta aí nos incluso dimos un paso máis hasta financiando algunha das melloras que había que facer aí que non tería que facelas o Concello, non? Pero, hai cuestións como o tema da cuberta e o tema dos vestuarios que sí que ten que solventar a Xunta, porque xa só faltaría que tivera que ser o Concello o que tivera que estar facendo tamén os arranxos na cuberta, facendo a sustitución da cuberta ou facendo os arranxos que hai que facer e a dotación de auga quente nos vestuarios, non? Sí, nos remitimos e además lle transmitimos ao Instituto todo o noso apoio nas reivindicacións, eles decían que xa o tiñan reivindicado tamén,
Nós tamén estamos con esa reivindicación e, bueno, é bo para todos, é bo para todo o mundo, pois que teñamos un segundo pabellón, que pode non ter o graderío que ten este, que pode non ter tal, pero que teñamos un pabellón. Eu teño que recordar tamén que antes de que se reformara o pabellón municipal, que estaba en unhas condicións tamén lamentables, porque fora, desde logo, un destes desacertos arquitectónicos, destes desacertos de arquitectos, non? Dos que temos falado en algunhas ocasións, que non todos os proxectos, porque veñan firmados por un arquitecto son vos, as condicións nas que se practicaba o deporte ali eran insoportables. De feito, Club Baloncesto Allariz xa xugou en Xinzo, xa xugou no pabellón do Instituto antes de reformar este pabellón e xa estuvo itinerante no mesma situación que pode estar agora Estrela Vermella hasta que se fixo a reforma deso. Pero bueno, pero que estamos falando de máis de 200 fichas e de 18 equipos de baloncesto. Entendemos? Este pabellón non pecha ningún día da semana, e por tanto, bueno, pois é realmente complicado poder axustar horarios ali e despois ademais habería que volver a reformar outra vez o pabellón para que pudera utilizarse tamén para, en este caso, para a práctica do fútbol sala. Por iso parece que o máis razonable pois facer toda a presión que sexa posible hasta conseguir que as condicións deste pabellón melloren. Por parte do Grupo Socialista, unha pregunta? Bueno, un recordatorio que o tellado do Centro Social de Villa siga agardando por ser reparado. Mira, hoxe levamos todo o día, estes días que fai bo tempo, todo o día abrindo este ventanal e ventilando para que, vedes como está isto aquí, está contratado a mesma empresa e ainda estamos, mira, que se nos acabará caendo a cachos e sin vir os presupostos que están aprobados xa, e que eran solo cando pare de chover estamos aí, estamos falando no Museo do Coiro, en Gundiás, aquí, pues, vamos a seguir insistindo a empresa, de feito, xe, ainda estuvimos insistindo co tema esta, a ver se efectivamente despois de Semana Santa pues, veñen de unha vez e deixamos de ter as tinas, os cubos e demais, non só aquí, sino tamén no resto dos espacios. Está con plásticos e cubos e de todo. Nós tuvemos que retirar hoxe todo eso, porque ademais mañá reúnese a Real Academia aquí de Belas Artes e non parecía moi procedente tamén entre os cubos, entre as tinas e demais, porque aínda non viñeron a facer os arranxos da coberta, non? Vale. Pois levántase a sesión sendo as 22 horas e 9 minutos.